tal, señoras e señores? Benvidos ao Voltas co Prato. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Son as 6:35 da tarde, así que chegou a hora de poñerse aos fogóns, chegou a hora de cociñar e sempre dicimos que nos tedes que seguir o noso Instagram. Por qué? Porque aí están todas as receitas, @voltascoprato, Instagram, TikTok e tamén Facebook. Así que seguídenos, por favor, e dicimos sempre que os cociñeros é cousa nosa, que son maravillosos, e ímolos chamar. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña, un aplauso para eles. Veña, va. Pasei unha fin de semana, boteivos de menos, teño que dicir. Xa. Non, boteivos de menos, sí, é certo que vos botei de menos. Agora, ti sabes... Que pasa? Que? Sí que vos botei de menos, xa, non é coña, non me mires con esa cara, Xulio. Non, non fun eu. Foi meu, por que? Eu non fixe nada. Ah, bueno. Pero vou vos dicir unha cousa. Comín como se estivera neste plató. En serio. É que estive en Italia, señoras e señores, fun a Italia a comer pasta, pizza, boloñesa, pizza, de ragú... Pizza fixe o viernes, mira. Sí? Sí. Que tal che foi? Pois, ben, porque gañei. Gañaches o venres, eh? Vas ter que marchar máis. Sí, é que eu estaba pensando que probablemente gañes porque eu non estou. Claro, porque non hai quen tire para outro lado. Claro, non hai... Porque non estou eu. Entón, hoxe ti viñaches para darlle caña. Claro. É así. Un pouquiño. Pois, imos ver que cociñamos hoxe, imos ver que nos trae Marisa de Valga. Sou Marisa de Valga. Vou dicir como faxas patacas recheas. Collo as patacas, lavo-as, corto-as ao medio, xa collo do medio e meto na sartén. Boto-lle cebola, boto-lle pechinha do polo da casa. Piquedinha, picadinha, pequeninha. Allo, cebola, un pouquinho sal. Pocho todo, boto na pataca. Salsa de tomate e queixo e poño no forno a gratinar todo. Poderlas probar que están buenísimas. Bico pa todo. Gustoume moito o estilo de Marisa de Valga, porque digo, son Marisa de Valga. Vou vos contar como fago as patacas recheas. Así. Porque o ten moi claro. Porque o ten moi claro. Claro. Como vai facer as patacas, Xulio Gañador Mato? Pois, vou facer as patacas gañadoras, mira. Que va. Sí, vou nas facer parecido, bueno, parecido non. Ah. Non parecido, no, pero tamén... Nunca, nunca faz nada parecido. Pero tamén recheas. Tamén? Vou facer unhas patacas bravas, pero a salsa vai ir dentro da pataca. Vai ser un aperitiviño moi guai, así, de bocao. A ver, recheas... De dos bocaos. Van ir recheas. Van ir recheas, pero ca salsa brava. Vale, hai que... Espera. Saltou a noticia. Oxe, Xulio, en vez de facer patacas e poñería salsa ao lado para que mollen, vai a meter dentro. Claro. Por que le hace? Recheas. Recheas, sí, sí, moi ben, moi ben. É bo gañar. É bo gañar. Vale, vale, por Xulio ben moi motivado, a ver que nos di a nosa queridísima... Begoña, de Ríos, que está metida... Espera, espera, iso que son? Ah, os ollos da resaca, claro. Estuve nunha roxoada. Ah, sí? Hombre, maravilloso. Comiches moitos roxos? Bueno, uns poucos, moi ben. Vale, moi ben feitos, ademais. E como vai ser o tema de hoxe? A ver, que vas facer? Pois vou facer uns churros. Vou facer un churro. Un churro de patata. Un churro de plato. Sabrás que guai. Mira, por favor, dirección de programa. Xa está, Xa está, con estos inventos, xa está. Por favor, dúas receitas, eu creo que nunca vistas en Galicia, probablemente, inda que comemos moita pataca, a ver que é o que gaña hoxe, se a pataca rechea de salsa ou o churro de pataca. Ou un churro. Vamos a cociñar unha volta co prato. Vamos. Begoña, por favor. Ala, tira todo xa, veña. Enganchou o mango. O primeiro, máis importante, é como se fai un churro de pataca. Mira, moi fácil. Vamos usar como base... A pataca. Non me digas que a pataca. A pataca cocida. Non me digas, eh? Mira, os recortes todos. Os recortes todos. Os recortes que temos, vámonos usar. Vale. Mais ou menos uns 200 gramos, vamos quitar esta patata que sobraba. Vamos montar a plataforma tamén de afectados pola pataca de Begoña Vázquez no día de hoxe, así que vamos a abrir os teléfonos. Por favor, chamade a xente da casa. Se algunha vez na casa vistes un churro de pataca, ou máis normal, que sería que nunca o vistes, chamade ao 664-48-349, o teléfono do Voltas co Prato, e recordade que como cada tarde repartimos cartos, 50 euros dunha vez, 50 do outro, moi atentos e atentas ao Voltas co Prato, porque hai parlé para dar. Mira, pataca cocida, máis ou menos estes son uns 220 gramos, vale? A ver, sí, 220. Despois, agora vamos a botar uns 100 gramos de farinha de millo. Vale. Vale. Mira, mira, 220 máis 100, sí. Máis 100, 320, aí están.
Vale, a variedade... un poquinho de sal. Variedade, neste caso, é Kennedy. Claro, influe a variedade. Home, mellor que teña un pouco de fécula, que sea unha pataca blanquiña, moito mellor. Vale. Vale. Unha patata amarilla non é para fazer esta receita. Claro, vale. hai moita xente que a Kennedy que lle chama Kennedy. Kennedy. Como a expresidente dos Estados Unidos. Kennedy. Kennedy tamén. Kennedy. Vos como decides na vosa zona? Nos, Kennedy. Kennedy. Eu creo que escoitei Kennedy, é moito por Arzú, eh? En serio. Sí, Kennedy. Entón, machúcala, non? Ou de Siré tamén se planta moito por a miña zona. Vale. Entón, para os churros de pataca, como estades vendo na casa, hai que cocer a pataca, machucar sí. a pataca, despois de botarlle 100 gramos de farinha de... De millo. De millo era, sí. E así podemos usar tamén para celíacos. Perfecto. Podes usar tamén, se ter farinha de trigo, pois podes usar farinha de trigo. Perfecto. Ah, por certo, xa que estamos facendo pataca, teño que mandarlle un bico enorme a miña santa avoa Leonor, que me estará vendo agora mesmo en Lugo, na súa casa, porque hoxe fun comer con ela, sempre me fai polo. É algo que me fai sempre que vou, sempre hai polo para min para comer. Pero hoxe non nos deu tempo que fixera as patacas fritidas. Oh, que pena. Bueno, que pena non, que drama, eh? Que drama que non me puido facer as patacas hoxe. É que eu creo que patatas non faltan en ninguna casa. Non, é que era porque xa tiña as patacas ali limpas, que non lle daba tempo a facelas. Bueno, por mira, abuela, estamos facendo patacas no Voltas co Prato. Así comias que, agora, Aiki. Aí está, aprende a receita, collas as que che sobraron, e xas como eu aquí. Mira que fácil, é máis unha xema. Vale. Así. Ajá, e damos moi sinxelo, vamos dando voltas e vamos facer unha masa. Vamos dar un poquinho de aceite de oliva virxe. Vale. Pois aquí, se queremos botarlle algunha cousa que nos guste, por exemplo, romero, botámoslle un pouco de romero. Tomillo, botámoslle un poquinho de tomillo. Ti botaslle algo en particular ou non? Eu non lle vou botar nada, porque a mín gusta o sabor da patata tal cual. Vale, perfecto. Vale, a yema, e voulle botar un pouquinho de parmesano galego. Vale. Vale. Canto? 10-15 gramos. Gústame o concepto parmesano galego. O sea, non é parmesano. É outra cousa. É da Arzúa. Bueno, é da Arzúa, eso é certo. 10-15 gramos, non di? Sí, así, unha ralladura. Vale. Depois, a ver a textura da masa, xa o sabemos, porque moitas veces a auga, a patata, colle máis auga. Ajá. Ou colle menos, depende da calidad da patata. O sea, entonces, fala como a masa que fala. O máis importante é a textura. Vale. Agora vou ir amasando así. Mimá. Sí. É como se fora unha masa para eu que sei, para fazer unha torta ou algo. Para fazer, claro. Sí. Quedaxe como a dos churros para amar súa viña. Vale. Pois mire, deixamos a Begoña amasando para os churros e vamos con Xulio Mato. Hola, Xulio. Hola. A ver, mira, por eso, como estaba esperando por ti, xa fón adiantando un poquinho máis, pero xa che contaron o que teño aquí, vale? Queres dicir algo con que estaba esperando por mí? Que tardaxe moito. Ah, xa. Entón, mira que chulada. Ostras, vale. A pataca... Fixadevos na casa. Fixenlle dúas cousas, bueno, tres. Primeiro, peleína. Isto está cru. Isto está cru. Isto está cru, entón, un cortapastas que isto hai nos bazares orientales. Sí. Este. Sí. Ves, facémoslle un corte, de arriba para baixo. Vale. Vale. Estos restos que nos quedan ahora, sírvenos para facer un puré ou para picar os churros de Begoña ou para facer unha... No, ou para facer unha saladilla. Vale. Entón, esta vámonos conseguir sacar, xa verás. Das ou non das? Vou dar, aí vei. Estaba deixando o último para mostrar a xente da casa e agora non xa arranca. Sí, xa está. Mira. Vale. E agora, con este aparato, que os saca bocados, vamos ir facendo... Ui, pero tens moito bocado que sacar, aí, non? O hueco, non moito, un par de cucharadiñas. Claro, se non tens... E xa está. Se non tens aparatos, podes facer con coite. Si, non? Non, pero isto vale un euro nun bazar. Sí, o sea, que podedelo mercar, os da casa, eso, que está entón, fácil. Temos o aceite que está a unha temperatura, como ves aí, baixinha, moi vale? Baixa. Moi baixa, porque queremos que se cozan no aceite. Fixadevos que nin salte. Fixadevos que nin saltan, non se están fritindo. E vámoslas deixar aí que se vayan pochando despaciño. Vale. Vale? Que entón, por outro lado, vamos empezar ca salsa. Vale. Si, iso é un confitado de pataca, que cocémoslas no aceite, vale? Moi ben. Pois... Isto é unha pasada, queda super rico, porque queda tenro. Vámoslas facer en dúas cocións, como fixemos algunha vez. Espero que quede rico. Va a quedar moi rica, xa verás. Espero que quede rico, a ver que lle parece a convidada do día de hoxe. Que pase, por favor, Marisa de Valga. Un aplauso para ela. Hola, Marisa, por aquí. Ella por aquí. Que tal, como estás? Ben. Ben? Sí. Así que eres fan das patacas recheas. Sí. A mí gustoume moito como explicaches no vídeo. Bueno. Sí, porque dixeches, vou non facer a miña maneira. Terras. Así é como a fago. É verdade. Falo así. Sí. E xa está. Cada un fai no a súa maneira, sempre dicimos, non? É un millore. Eu hoxe quero mostrarche como fan os cociñeiros aquí. A ver que che parece.
Vale. Vamos a ver lo que está haciendo Xulio. Mira, arrímate ahí para ello. Hola, Marisa. Vótete para adelante, Marisa, vótete para adelante. Bueno, pues mira, mira, eu vou facer tamén unha pataca rechea, pero un poquinho diferente. Vale, porque vou facer unha pataca brava. Ca salsiña metida dentro. Despois vonas gratiñar no forno. Igual que gratiñas ti, pero en vez de con queixo, vonas gratiñar con unha especie de maonesa de allo e persil. Eu que sepas que estou no teu equipo, que eu sempre lle boto queixo a todo. Sí, eu tamén. Eu tamén, pero para que non se meta cañotas comigo, pois teñes que variar. Non me meto contigo, non me meto contigo. Vale, entón aquí vou facer un sofritiño, porque vou facer unha salsa brava, pero que teña tropezós, que teña ceboliña, que teña pemento vermello, pemento verde, e un poquinho de tomate triturado e tomate natural tamén. Teño aquí un que está, como poder ver, super maduro. Xa maduriño, non? Non, non, está super maduro. Ves que está moi maduro. Entón, claro, iso xa nos vai axudar a que se nos faga antes e que lle dé o sabor da peza madura. Oye, che Marisa, que che parecen as patacas? Bueno, como lle fixo os buratos, que lle fixo cun saco abocados que había por aí. Que che parecen as patacas así? Ves, mira, estas. Mira, mira. Vámonos confitar aí, este aceite, e despois vai ir dentro a salsiña. Vamos dar un golpe forte para que queden cruxientes e vai ir aí dentro a salsiña. Que che parece? Ben, gustaxe, sí. É outro modelo? Non lle pon obxección ninguna. Marisa, de momento, está impasible. Vamos ver o que nos dive goña. Vente, Marisa. Vamos a ver se o seu premio de moscos churros. Hola. Vale, Marisa... Begoña vai facer churros de pataca. Millore. Millore? Sí. Distinto? Sí. Este aproveitamento total da patata. Da pataca. Vale, vale. Pataca gallega. Marisa de Valga, que podemos dicir que é galega 100%. Sí. Que levas comendo patacas antes de que viñeren daqui con Colón. Levas comendo patacas toda a vida. Marenos desde que nací. Desde que naciches. A Marisa parece lle ben a pataca de churro. Sí. Vale. Mira. Xa está. Nada máis que dicir. Aí está a masa. Esta é a textura que ten que coller. Leva 220 gramos, que pesamos eu a cañotas. Sí. De pataca cocida, unhos 100 gramos de farinha de millo, depois un pouco de sal, un pouco de aceite, unha xema de ovo e un pouquinho de manteiga, nada máis. Sal e pemento, que a gusto xa. E despois prepara como se fose unha masa con pastel ou calquera historia, non? Mira, non ves, xa que ter esta textura. Mira, ves? E con isto fago churros. Faime gracia, Marisa, que só lle di millore. Os outros nos comos. Dos outros nos comos. Por de pataca van a comer hoxe. Por de pataca. Pois xa está, por mi xa xa ben. Mira, Marisa, antes de sentarte ali na zona de sufridores, quero que me digas cal das dúas receitas crees que te pode gustar máis cando aprobes? Eu que sei. Ah, claro. Ah, claro. Non se prova, non se sabe. Sí, sí, sí. Bueno, ti, polo menos, eres honesta. Tenho que ir pensando. Sí, pero... Dándolle... Cavilando e dándolle voltas á cabeza. Moi ben, pois dámoslle un aplauso a Marisa de Valga, por favor. Vai tali sentar na zona de sufridores. Un aplauso para ela, que a temos hoxe connosco. No Voltas co Prato. Min madriña, Marisa, que sí que está a prol dos churros de pataca. A ver que pensa Ángeles de Narón. Hola, Ángeles, que tal? Boa tarde. Hola, cañetas. Como estás? Como estás? Eu moi ben, e ti? Eu de maravilla. Xa ves que me pasan os cociñeiros por detrás, fan o que lle dá a gana. Xa te vexo, xa te vexo. Son así. Oiches, Ángeles, churros ou patacas? Ou digo, patacas recheas? Eu creo que churros, porque eu nunca os fixen. Churros de pataca nunca fixeches, non? Non, non. Xa. Xulio, que? Creo que me vai gustar. É que estou mirando para Xulio, porque como prefires os churros de Begoña, miro para ele a ver se di algo. Ah, que non, é que non, hein? Non, é que dixo que prefería os churros de Begoña. Non creo que dixera. Dixo, a pataca reche dixo non vale para nada. Dixeche iso? Non. Non dixo nada, eh? Ah, que non? Non dixo iso. Non, porque eu fago as máis parecidas a Julio. Invito-te a vir un día a probar as minhas. Oiches, Ángeles. Oiches, ti eres moito de comer pataca, non entendo, como todos en Galicia. Sí, sí. Sí, cociñas moito? Prácticamente todos os días. Ves? Bueno, pois mira, temos que convidar a que veñas un día desde Narón. Xa sabemos que Narón está longe, pero podes vir un día e traer unha receita de pataco do que ti queiras. Cando queiras, non hai problema ningún. Nos encantadísimos de que veñas un día, vale? Vale, veño un bico enorme. Un bico, chao, chao. Chao. Chao, chao. Vale, temos a Xulio Correfrito aquí traballando, dándolle caña, veño, contame. Quería que viras isto, ves como... Empezan a cocer. Con que forza ten que cocer o aceite? Sí. Porque o que queremos é que quede
tal cual, ca súa forma, vale? Xa. Entón ten que ir fervendo así despaciño. Que non se desfagan, queres decir? Que non se desfagan, hai que estar pendientes. Se cocen demais, vas a nos fritir, entón non queremos que fritan de todo. Vale. Vale, pero van así despaciño. Sí. É o que necesitamos, que leve ese ritmo. Despois aí daremos forza para dorar. Vale. Pero de momento que empeza así. Pois que se siga facendo o de Xulia, vemos que está a Begoña coa masa xa na manga pasteleira. Sí, estou na metendo. A piques de rematar. E estou. Pois veña, traballa Begoña, mentras tanto voulle contar a Galicia 4 cousiñas sobre as patacas, porque seguro que moitos sabedes que as patacas viñeron de América con Cristóbal Colón. E ao principio, é verdade que non fixeron amigos, é máis ben todo o contrario. Alá polo 1575 xa sabían no mosteiro de Herbón, pero sei que foron moi bastardas. A pataca non gustaba e tardou máis de 300 anos en conquistar a bella Europa, pero sí, pouco a pouco foi sustituindo a castaña e máis o nabo e fixo as delicias de todos os que se deixaban querer. Agora, tanto nos gustan que teñen nome propio. Para fritir preferimos as de Siré ou as Mona Lisa. E para case calquera cousa, as Kennebec ou Kennedy ou como lle chamedemos, que son todas estupendas. Lembrade que somos país de patacas e tanto se veñen de Bergantiños como da Limia ou da Terrachá, será por cousa boa, claro que sí. Por certo, en Coristanco e Vilar de Barrio fanlle unha boa troula, pero aínda nos queda un pouco. Mentres, visitad as nosas redes sociais, xa sabedes, @avoltascoprato, seguido, que estades na casa, seguido, ali tedes todos os detalles destas receitas que estamos facendo e de todas as que temos durante os 151 programas que levamos. Xulio, 151. 151, 151, Perdicho 150, logo, ti. Sí, porque estaba vivindo. Estaba vivindo tamén ese día. A ver, xa sacaste as patacas? Sí, mira, xa saquei e xa subín o aceite, que ves como agora empeza a ferver. Ah. Pero ves, a pataca quedou... Quedou como quedou entre... blanda. Sí. Está cocida no aceite. Sí. Vale, e agora o que queremos é... A ver, espera, que queremos ver a pataca esa. Sí. Por favor, levantai, O que queremos é que doure agora. Mire, fixádevos como quedaron. Quedaron así cun estilo... Aí está, están as vendo aí na casa, naquela cámara dali. Ves como quedaron? Aí está, entre cocida e frita. Eso é. Mais ou menos. Está cocida no aceite, o que... Eso chamamos confitar, vale? É, cando quedan así, que non están fritas de todo, pero quedan por dentro así ainda blandiñas, non? Eso é. Exactamente. Entón, agora que queremos? Subir a temperatura do aceite, vamos a dar un golpiño, simplemente para que dore. E que vale. Nos queden crujentiñas despois na boca. Pero por dentro van estar... Va a seguir estando tenras, claro. Exactamente, exactamente. Vale. Aquí, que llevo tei? O tomate endado e o tomate triturado. E mira que salsiña, Ajá. Cas verduras. Boa, maravilloso, Vamos a probar ahora de sal, de picante, prova. De todo. Que tal? Prova. No, quero que me digas ti. Prova. Que me digas ti, quero que me digas ti. Ben, eu ainda lle metería máis punch, pero... Home, que vai dicir el? Que están malas? Non. Eu digo a verdade, cañotas. Sí, home, sí. Dixo. A ver. Prova aí. E agora vai chevir o picante despois. Sí, sí. Deja che o golpe final. Claro, punch. Me caso que pica, Está moi rica, Que vai picar? Oh, está rica, Pica, pero está rica. Eu creo que podemos repartir cartos gracias a ti. Sí. A xente quere cartos gracias a Xulio Mato. Vamos alá. Con que tipo de pataca cociña Xulio Mato? Kennebec. Como? Kennebec. Admitimos tamén Kennedy, non? Vale, sí. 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 Admitimos Kennedy, sí, non? Sí, si se di en por Galicia... Por se chama alguén de Arzúa. Claro, exactamente. 664-483-419, por favor, Arzuáns e Arzuás, chamadeo a voltas co prato e vale dicir Kennedy, Non hai problema ningún. Kennebec ou Kennedy, que é a resposta da pataca de Xulio. Marcho con Begoña, deixasme. Sí, pero explico o que vou facer. E así deixo te ir en paz. Vamos deixar ao chaval que falta. Mira, aquí teño maionesa, dous dentes de allo vale. E un poquinho perexil. E vou no triturar, porque isto vai ser a cobertura co que vamos sellar a pataca. Ah. Vale? Con isto vamos sellar a pataca para gratiñar no forno. O sea, que leva salsa brava por dentro e por riba... Un poquinho de... Unha especie de... Unha maionesa de allo. Como unha maionesa? De allo. Non de allo. Vale, vale, vale. Pois veña, dalle caña. Vou triturar. Veña, marcho con meu allo. Deixa aí facendo ruido a Xulio. Delle falta un pouco aceite. A muller dos churros. Aí vou. Aí vai. Huevo azul da miña casa. Son de miña mãe. Ese ovo azul é de túa nai? Sí, dicía que tiña dúas yemas, pero non, ten unha gigante. Ostras, pedazo xema. Huevos araucanos. Ostras, aí salen os pitufos. Ovos araucanos. Pero a ver, escoito unha cousa. O normal é que estes ovos sexan máis pequenos, non? Sí, pero na casa de miña mãe, eso vai para arriba todo. Fanse grandes porque son dali. Que sei, mira que guapos son. Mimás, son enormes. Enormes. Son enormes, veña, dale aí. Bueno, iso para que é? Para facer unha salsinha que vamos facer unha maonesa. Ajá.
Vamos a fazer unha maonesa, xa che teño dito, cun huevo, 200 de aceite, un pouquiño de sal, de pementa e un pouquiño de limón, xa o temos. 200 de aceite, sal, pementa... E xa está. E xa está. Un pouquiño de limón, si queres. Un pouco de limón, podemos lle botar, e xa está. Sí. Triturar, batémolo todo, non? Sí. E xa da maionesa. Hai que ter tino que non se corte ou algo. O mellor é que todo este do mesma temperatura. Vale, importante aceite, ter sempre a maionesa da mesma temperatura. Todos os ingredientes. Xa está, ves? Vale. Listo, que nunca es que che faga ruido. Vale. O sea, é facilísimo. Non nos cansamos de repetir como se fai unha maonesa porque hai moita xente na casa que probablemente non saiba como se fai. Pero é que é super fácil. Verdad, Begoña? Sí, é facilísimo. Ollo. Aí vai, churro. Atención, Galicia. Primeiro churro de pataca. Segundo churro de pataca. Non son churros da feira, non. Son churros de pataca de Begoña. Se queres comelo con filete, podes. Mirade que seguramente os da casa dirán eu comín patacas fritidas, asadas, as patacas amarelas, como digo cando fan ca carne os días de festa. Era mellor que estuvera o aceite un pouco máis quente. Vale, pero bueno. Estou seguro de que na casa nunca comistes churro de pataca. Seguro. Pero o problema deste, eu estou vendo o churro e dame ganas de mollalo en chocolate. Pero podría ser, se lle botas azúcar. Se fas unha pataca sí, doce... Sí, por que non? Ou con, por exemplo, con que? Con que? Se non é con pataca, con que pode ser? Con boniato, con zanahoria tamén. Con boniato, con cenoura. Non hai problema. Sí. Vamos a botarlle un pouquinho na salsinha, un pouquinho de mostaza, un puntiño solo. Vale, porque se abusamos dela, a mí non me gusta moito. Vale. E despois, esta picada que temos... Cebola, non? Cebola, aceituna, pepinillo. Sí, eso é máis de tártara, non? Unha tártara, sí, así tipo tarta. Vale. E un pouquinho de mel, pero moi pouquinho de nada. Un pouquinho de mel? Sí, así. Un pouquinho de nada. Flipo, eh? Aí vai, xa está. Flipo, porque iso ten que estar boísimo. Isto depois vámoslo datando, só porque me gusta. Sí, vou con Xulio, que está me chamando o señor maior. Dalle. A ver, dígame, señor. O señor maior... Dígame. Mira. Está vostede ben? Escoite. O necesita algo? Escoite, que teño que ir ao forno. Ah, vale, perdone, disculpe. Mira, metín a salsa brava dentro da pataca. E agora por riba sellamos... Con esa maonesa que fixemos. Que rico, quedan super chulas. Chamábate, porque ahora isto ten que ir ao forno un momentinho para gratiñar un pouco. Eu sempre me meto con Xulio, sempre o digo, pero é que a verdade é que cociña cousas maravillosas, Xulio Mato. Oxe está nolo demostrando no Voltas co Prato. Vamos adentro. Gracias, Cañotas, foi moi bonito eso. No, en realidad era mentira, pero era por quedar ben contigo. Vale, pois ahora ponémoslo a gratiñar. Canto tempo queres, Xulio? Tempo e temperatura? Nada, hasta que dore. Está o forno a 200 graus, hasta que dore. Van a ser un par de minutos. Vale, pois mira, xa que estamos aquí, vamos repartir cartos, non? Vale. Puches tío o da chamada, non? Entón, vamos alá. Ramón, creo que é. Alá, Ramón, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Da Coruña? Desde la Coruña. Bonita cidade, a Coruña. O que pasa é que non sei se estades moito co vento do norte ou non aí, eh? Bueno, se non fai vento, pero fai moito frío. Meca, aquí tamén, non te preocupes que iso pasa en toda Galicia agora mesmo. Bueno, Ramón, eres moito de comer pataca ou non? Sí. Sí? Patatas todos os días. Como te gusta a ti, principalmente? Fritas, cocidas, asadas... Xa, pois mira, a pataca pode che dar 50 euros, Ramón. Vamos alá, con que tipo de pataca cociña o Xixulio? Kénebe. Aí está, coa Kénebe. Se dixeras Kennedy, serían 100 euros. Pero bueno, con 50 euros está. É broma, Ramón. Un bico enorme, moitas gracias por chamar. Un abrazo para todos. Veña, chao. Chao, taroviño. Vamos con Begoña Vázquez, veña. Hola, Begoña. Pois aquí estou cos churros, mira que bonitos. Hola, pero é que flipa, o sea, alucino porque quedan tal cal os churros da feira, eh? Claro. Quedan impresionantemente... Iguales. Vos te contar unha cousa, cando empecé a cociñar, como miña mãe non me compraba boquillas, collou unha bolsa da fruta, facíalle así a forma de estrella... E facíala así? A ver, montaba nata, facía cousas así, ou crema pastelera, sí. Iso é ter moita devoción polo churro, eh? Non facía churro, facía crema pastelera e pouco máis. Xa era bastante. Bueno, deixamos os cociñeros cociñando e vamos con o noso público, que sempre hai que falar con el, no Voltas co Prato. Vamos alá. Veña, vou coller aquí o micro e vamos falar ca nosa queridísima Marisa, porque Marisa... Ten que estar alucinando co que está vendo hoxe aquí, eh? A ver, Marisa. Ai, contame, Marisa. Que eis contar? Non, que máis contar, non. Que estás vendo ti aí? Que estás vendo ti? Talo vendo ben? Sí. Viches os churros eses que parecen churros da feira? Parece. Pois son de pataca. Ti con que acompañarías os churros?
Ah, sí. Están diciendo aquí, con chocolate. Otra Marisa. Otra Marisa también, otra Marisa. Bueno, pero de todos los xeitos, a pataca de Xulio a mí tengo un poco intrigado. A ver cómo está esa pataca. Parecen pasteles. Parecen pasteles, ¿verdad? Sí, sí. Bueno, vamos a pedir un aplauso al público que tenemos hoy, a Marisa, que está con nosotros acompañándonos en Voltas co Prato. Un aplauso para la gente que es maravillosa, que está aquí con nosotros. ¡Ay! Vamos allá. Vamos allá. Vamos allá. Venga, abre ahí. Vamos a sacar. Pataquiñas. Ahí están. Vamos a ver esto. Vamos a ver esto. Vamos mira, a ver esto. Están muy, mira qué bonitas. Fixademos. Esto sería un par de bocados. ¿Ves qué chulada? Xulio, son unas bravas recheas de la salsiña de por aquí. Xulio. Vamos a poner un poquillo de tomate seco. Xulio. Un poquillo de perejil. Xulio. ¿Qué? ¿Va a recoger cable? Xulio. Xulio. Mírame a mí. Sí. Yo meto-me moito contigo. Sí, demás. Digo-te de verdad. Meto-me moito contigo, pero que de verdad mereces un aplauso porque eres un artista. Un aplauso para Xulio Maco, por favor. Por favor. Fixademos si son bonitas e preciosas. Vamos ver o de Begoña, a ver como vai. Xa a ver os churros de pataca, Begoña. Xa estou. Bueno. Vou meter como si fuera un canutillo da feira. Bueno. Ai vai. Que maravilla. Mira que textura. Buah. Vamos a preguntar a Galicia, porque seguro que Galicia quere gañar 50 euriños, Begoña. Quen fixo hoxe churros de pataca? Eu, Begoña Vázquez. Ali, mira, ali. Xa o tiño que saber. Quen fixo xe Begoña Vázquez? Quen fixo xe churros? Eu, Begoña Vázquez. Quen és ti? Son Begoña Vázquez. 664-483-419. Quen vai probar eses churros? A nosa convidada. Vamos chamar a Marisa de Valga, que se levante, por favor, Marisa, ven aquí. Un aplauso para ela. Vamos dar un aplauso a Marisa. Por favor. Ven por aquí, Marisa. Ven por aquí. Ponte aquí na esquiniña. Aquí estás, ven. Aquí. Aí estás, ven. Marisa, por favor, chegou o momento de... De probar. Tens que probar os dous. Ti vai probando que vou repartir cartos. Veña, dai aí. Vamos alá. Marisa, sen presa, pero sen pausa. Pataca rechea, churro de pataca. Quen gañará a batalla do Voltas co Prato? Verémolo. Vamos alá. Isidro, que tal? Boa tarde. Hola, boas tarde. Como estás? Moi ben. Bueno, de Vilanova, non? Sí, señor. Boa terra tamén, Vilanova. Sí, Vilanova de Arousa. Vamos alá. Isidro, por 50 euriños, quen fixo hoxe churros de pataca? Begoña. Moi ben. 50 euros que marchan para Vilanova. Mandamos un bico enorme. Moitas gracias. E, como sempre, tens que vir traer unha receita. Eu vexo vos todas as tardes. Cando poida, xa vamos falar. Moitísimas gracias. Un bico enorme. Chao, chao. Gracias. Chao. Uf, que nervios, que tensión. Dade más maus. Porque a cara de Marisa, a pataqueira maior de Valga, a muller que máis patacas comeu na historia da súa vila, é máis ricas, ten diante de sí un problemón, que é decidir quen gaña a Voltas co Prato do día de hoxe. Marisa, Xulio ou Begoña? Begoña ou Xulio? Julio, porque Begoña é como se fora patacas cocidas. Mira, eu non sei se iso é bo ou mal. Então, Begoña como patacas cocidas, polo tanto, cal che gusta máis? As de Julio. Xulio! Gaño a Voltas co Prato do día de hoxe, despois de gañar o venres. Marisa. Gustaronche? Moitísimas grazas por vir, Marisa. Un bico enorme, xa nos veremos na próxima e grazas pola túa sinceridade, vale? Señoras, señores, nos marchamos, queden coa actualidade, queden con Hora Galega. Chao, hasta mañá.